Moi boas tardes, compañeiras, compañeiros, amigos, amigas. É para min unha honra introducir este acto cheo de ilusión, alegría e esperanza de futuro. Mirade, levo seguindo todo o que podo de preto esta campaña polo país e falouse moito por aí adiante de Ourense. Falábase de Ourense poñendo como exemplo das malas prácticas do goberno. E máis concretamente falaban do clan Baltar. Mirade, despois de ver isto, sinto que négome a que a organización mafiosa dos Baltares represente a miña provincia, represente esta provincia chea de boa xente, de recursos, de potencialidades e de vida. O baltarismo é un clan mafioso. Primeiro, Baltar Pai, condenado por enchufar a 104 persoas na Deputación. Segundo, Baltar Fillo, imputado por ofrecer un posto de traballo a cambio de sexo. E onte, a 4 días da xornada electoral, anuncia a oferta de 128 prazas na Deputación. Está comprando votos. Baltar está comprando votos. Imos superar o Partido Popular. Imos superar o Partido Popular e, ademais, os nosos votos serán votos en liberdade, porque En Marea non compra vontades, nin compra conciencias. Pero a realidade dos Baltares non se diferencia en nada do resto do Partido Popular. O PP é unha organización criminal e non nos ten que dar medo dicilo. É unha organización criminal. O PP é financiación ilegal. É a Gürtel. O PP son os seus dirixentes detidos por defraudar, malversar. É Rita Barberá, Bárcenas, Fabra, que non son 4 que pasaban por aí, que eran os dirixentes en primeira liña do Partido Popular. O PP son os seus cargos da Xunta, acusados de homicidio imprudente por non dar os fármacos da hepatite C. Homicidio imprudente, que parece unha película de terror, e non o é, é unha triste realidade. O Partido Popular é un perigo público. Por iso a xente do común demostramoslle que Ourense non son os Baltares. Ourense é a xente que traballa arreo nas súas rúas, as que marcharon desexando volver. Son os seus bombeiros, son as traballadoras da limpeza dos colexios que estiveron 5 meses sen cobrar neste concello e non faltaron un solo día ao seu posto de traballo, dándolle unha lección de dignidade ao Partido Popular. Ourense é Eva Gutiérrez, que levou xunto coa plataforma Procap a loita por un centro para as persoas con diversidade ata unha victoria histórica. E de corazón, a min, Eva Gutiérrez e o resto da candidatura represéntanme. Aquí vos deixo, compañeiras e compañeiros, con este futuro. Aquí vos deixo co goberno da Xunta de Galicia e co seu presidente Luís Villares. Moitas gracias. Boa tarde. Moitas grazas, Ledicia, moitas grazas a todos e a todas por estar aquí. Hoxe eu estou aquí cos meus benqueridos compañeiros e compañeiras por varias razóns. Unha delas é porque son nai. Son nai e como nai quero un país que lles ofreza un futuro aos meus fillos. Futuro que hoxe o Partido Popular lles nega, obrigando as nosos mozos e as nosas mozas a marchar fora de Galicia para conseguir un traballo. Tamén estou aquí porque son muller. Estou farta das políticas excluíntes do partido que goberna de costas a cidadanía. Estou porque son traballadora. E vexo como cada día as miñas compañeiras, os meus compañeiros e eu mesma sufrimos a política nefasta no eido laboral do señor Feijóo. Tamén estou aquí porque son cidadá.
e sufro na miña propia pel o deterioro dos servicios públicos. Uns servicios públicos cos que o Partido Popular pretende facer negocio. Negocio ca sanidade, negocio ca educación, negocio cos servicios sociais, facendo recortes brutais na lei de dependencia. Estou aquí porque tamén son solidaria, como é solidario o noso candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Que digo o noso candidato? Non, o noso futuro presidente da Xunta de Galicia, porque sí, porque Luís Villares, con mayúsculas, vai a ser o novo presidente da Xunta de Galicia. Pois ben, decía que son solidaria, como tamén son as propostas que construímos entre todas e todos nós, porque queremos un país xusto, porque queremos un país que nos inclúa a todas e a todos, porque queremos un país que nos deixe participar, porque eles, os do Partido Popular, teñen medo. Saben que van a perder o goberno da Xunta de Galicia, saben que a nosa provincia vai a decantar o goberno da Xunta. O voto en Ourense é clave, é decisivo para o futuro do noso país. Construamos todo co Partido Popular e o goberno do señor Feijóo, destruímolo, fagámolo entre todos, asumamos esa responsabilidade. Temos que votar o Partido Popular do goberno e facer da nosa terra un lugar para todas e para todos, sen excluir a ninguén, porque somos quen de facelo, porque somos a marea que o día 25 de setembro chegará dende cada recuncho da nosa terra a San Caetano, porque somos o motor da marea, porque somos, e este é o momento, porque compañeiras, compañeiros, hai marea. Bueno, agora vos vai falar o candidato número 2 por En Marea, o meu compañeiro entrañable David de Manzaneda. Tremendo e espectacular xestor no seu concello no que foi alcalde de Manzaneda, xestión que ademais é perfectamente extrapolable á Xunta de Galicia. Podemos xestionar o noso país de outro xeito. David. Boa tarde, compañeiros. Son David de Manzaneda, David Rodríguez Estévez, exalcalde do meu pobo, músico, cooperativista, labrego, bombeiro forestal, pai de 2 nenas, e a partir do día 25, xunto con Ángeles Cuña, xunto con Eva, xunto con Xosé Manuel Pérez Bouza, xunto con Meli, espero ser membro do goberno da Xunta de Galiza que impulsará as políticas que recharán cos anos de desgoberno do Partido Popular na nosa provincia. Como cooperativista, creo nunha economía na que primen as persoas e o fin social sobre o capital, na que prime a promoción da solidaridade interna entre os traballadores e entre as traballadoras e por extensión que prime co resto da sociedade. O compromiso co desenvolvemento local e rural e ca igualdade de oportunidades entre os homes e entre as mulleres. Como bombeiro forestal quero alentar as nosas compañeiras a que sigan loitando como fixeron a toda agora e que pensade que outro tipo de xestión forestal e outro tipo de modelo de loita contra os lumes que destruen a nosa terra pronto será posible. A partir do día 26, as mulleres e os homes que conformamos a candidatura de En Marea, xunto con todos vós, porémonos a traballar para facelo verdadeiramente efectivo e que non sexa un negocio para o señor Feijóo. Decía días atrás o pé da burga, cando presentamos a candidatura de En Marea,
por Ourense que non podíamos permitir ningún día máis na Galiza os continuos ataques do partido podre, como ben di o mestre Beiras, a nosa cultura e a nosa lingua, a prostitución do noso símbolo de identidade e a merma da nosa autoestima como povo. Únese ao anterior a emigración das nosas xoves, o ermo demográfico da nosa provincia, os ataques sistémicos que está a sufrir o noso agro e a nosa gandeiría, a nosa contorna natural e o noso patrimonio natural e inmaterial. Fai falta un día inteiro para enumerar as defeitas do desgoberno do señor Feijóo nos últimos 7 anos, e somos conscientes de que outros 4 anos máis non nos deixarían na UBI senón na morgue. Está na nosa man revertir a situación, mas para elo compre que entre todos e entre todas enchamos de contido as nosas propostas, porque se de historia se trata, a nosa historia vamos a facela nós. Din de nós os estómagos agradecidos do clan Baltar que estas das mareas son un perigo e unha ameaza para as institucións. Por iso, segundo os datos do Instituto Económico Ourensán, da Diputación de Ourense, este ano reflexaron que o Concello de Manzaneda foi o 5º concello da provincia que mellor comportamento tivo en emprego. Din de nós aqueles das mareas que en vez de corazón teñen no peito unha táboa de Excel, que estes das mareas non son quen de xestionar os servizos públicos. Por iso, mentres o goberno do señor Feijóo puxo a disposición das súas empresas, de amigos e familiares, a xestión de innumerables servicios públicos, en Manzaneda mantivemos e mantemos, a bofé que mantemos, coa actual equipa de goberno encabezada polo irmão Félix, que está aquí presente, a única residencia pública de titularidade municipal de toda Galiza. Din de nós, eses que entenden o deseño do país como un proceso de reconcentración urbano-atlántica, que este das mareas só pensan nas cidades e que non saben do que precisa o rural. É por iso que temos no noso candidato á presidencia da Xunta, o irmão Luís Villares, unha persoa volcada co rural, unha persoa disposta, dende Ortegal ao Miño, a facer rebrillar a folla do fauciño. Somos, en setembro do ano 2016, o ancello dun pobo que mama do legado daqueles que dende o Monte Medulio, que dende as loitas irmandiñas, que dende as loitas forais, na cidade da Selva, ou a resistencia de Edreira en Chandrexa de Queixa, deixaron semente de vencer. Hoxe, sen medo, arrupado con todos vós e con todas vós, digo que hai marea. E co día 25 escribiremos as notas necrolóxicas do Partido Popular e do clan Baltar na nosa provincia. Moitas grazas. Agora, compañeiros, deixo-vos que a candidata en mayúsculas, xa non vou dicir nada máis, Ángeles Cuña. Boa tarde, amigas, irmás, mariñeiras. Estamos en Ourense, unha provincia fecunda, con relato histórico, con talento, con recursos e incluso con caciques. A provincia máis pobre do Estado en todos os indicadores económicos, unha provincia rica, castigada polo PP a un abandono inexplicable, injustificable. Grazas. Sí. Son pequeniña, pero espero dar a talla. Bueno, o PP abusa de nós, abusa da provincia de Ourense e abusa dos nosos recursos, porque ter as pensións máis baixas é abandono, porque cobrar menos traballando máis non é máis que abandono, porque ter menos ou peores servizos significa ter menos posibilidades, significa que nos consideran inferiores.
É así como considera o PP a cidadanía de Ourense. Xente que non lles merece o mesmo trato que o resto. Persoas que non merecen a mesma vida que os demais, que non nos dé un infarto, por favor, despois das 3 da tarde, porque non temos servicio de hematoloxía, temos máis posibilidades de morrer. Esta parte de Ourense é a que ten que cambiar para que o abandono remate, para que Ourense sexa o que merece, para que nos deixemos de estar castigadas a ser as últimas da fila. Nos, en Marea, estamos aquí para acabar con iso, porque sabemos que en Ourense hai un orgullo especial de ser ourensás, porque vai máis calor en verán, máis frío en inverno e porque somos así, húmidas por fora e quentes por dentro. Sí, amigas, somos resistentes e retranqueiras, somos xente honrada, directa e sen pamplinas. E se somos así, por que deixamos que nos represente xente que non se parece a nós? Por qué? El non será porque en Ourense tamén habita o medo, goberna o medo, Baltar come medo. Que sería de Ourense sen medo? Sen o medo que o propio PP xera para perpetuarse. A fame tamén almorza medo, o medo ameaza. Se falo terei desemprego. Quen traballa ten medo a perder o traballo, quen non traballa ten medo a non atopar nunca traballo. O PP ten medo a lembrar, e a linguaxe ten medo a dicir. Medo da muller a violencia do home, medo do home a muller sen medo. En Marea vai acabar con iso, porque vai poñer fin ao goberno do PP, porque aquí non hai arriba e abaixo, nin lados de trincheiras, nin privilexios, porque nós non temos medo, temos ánimo, valor e sentido ético. Para En Marea hai dereitos e queremos facelos valer. Todos sabemos que Feijóo é dos Peares, uns saudiños Peares, que estudou unha oposición, que logo xa comezou a traballar como político e ata hoxe. Feijóo pensa que Madrid é máis que Galicia e por iso quere marchar para lá. Nós estamos dispostísimas a que marche, a darlle o pasaporte, que vaya para lá, porque o que máis lle gusta a Feijóo é do abecedario é a letra B. É o B. O B de Baltar, o B de Bárcenas, o B de Barberá, o B do barco dos amigos que ten na ría, eses amigos, sí. O B que vai no medio da palabra sobre. Gústalle ese B mayúsculo da política barbantesca. Gústalle máis o B de banca que o B de Burgas. E tamén lle gusta o galego en clave de B, como lingua B. Isto ainda é peor. Eses Bs dannos mala música na alma, moi mala. É aí onde temos que decidir que hai que cambiar. Que primeiro é a xente, que primeiro é Ourense, que primeiro é acabar co sofrimento das veciñas que o precisan. Porque hai dores evitables que multiplican os que teñen un ladrillo no corazón e non un latexo. Non só nos cobran o IBE, non só nos cobran o imposto de valor engadido, amigas, tamén nos cobran o IDE, o imposto da dor engadida. A vidiña que pasa, as perdas irreparables, o amor que pasa, as dores da paixón son inevitables, pero o IDE é evitable. Que Ourense sexa pobre non é cuestión da fatalidade, non é cuestión do destino, nin como eles din da crise. Non é cuestión disto, non. É injustiza social, económica e cultural, reversible. Vos sabedes que son teatreira e que fago teatro. Eu fago teatro porque busco a verdade e queremos que en Galicia e en Marea queremos para Galicia máis verdade, porque
Ourense e Galicia están afogados por eses fíos negros da mentira e das verdades a medias, porque Ourense merece outra cousa. Porque a gran mentira, a maior das mentiras, sabedes cal é? Que din sempre que non hai cartos. Claro que hai cartos, pero mal repartidos. Cartos manexados por moi malas mans. Nos en Marea queremos quitar esas malas mans dos cartos de todos, atender as necesidades e que non quede ninguén fora. Hai futuro, amigas, hai Marea, hai unha esperanza esperándonos. Queremos facer visible o invisible na mar da valentía e ardora, dar voz a quen non a ten. Estamos chegando ao mar, o noso mar, e temos o mellor capitán, un home íntegro. Un xuiz con mayúsculas, unha persoa extraordinaria, e vai ser o noso presidente, claro que sí. De que depende que sexa o noso presidente, o mellor presidente posible? De mobilizarnos, de non chorar, de non laiarnos, de sair á rúa o domingo, de votar. Hai futuro para Ourense, hai que votar e votar en Marea. Hai futuro para todas, hai futuro porque Ourense, unha vez máis, vai ser decisiva para cambiar Galicia, para mellorarmos, porque hai futuro e hai Marea. Todas a votar, amigas. Todas, e a convencer a toda a xente que coñezades. Agora, moitas grazas, agora deixo-vos cunha muller brava que todas coñecedes, Yolanda. Boas noites, Ourense. Parafraseaba Ángeles a Galeano. E eu digo vos aquí que só a esperanza gaña o medo. Decímoslles a eses homes negros e a esas mulleres negras que mandan ata agora no noso país que xa non temos medo e estamos cheas de esperanza, que o 25 de setembro Galicia terá un presidente do pobo e ese presidente do pobo vai ser Luís Villares. Mirade, esta mañán escoitaba a Alberto Núñez Feijóo nunha radio, unha entrevista longa, e este señor presumía, mesmo chegou a calificar a súa política como implacable. Cando falaba das súas políticas como implacables, facíado nada máis e nada menos de ser implacable no cumplimento do déficit. E eu pregúntovos, señor Feijóo, para que nos vale cumplir o déficit? Para que nos vale, señor Feijóo, si temos fame, si temos xente no noso país, máis de 200.000 persoas en desemprego? Para que nos vale, señor Feijóo, si temos 100.000 familias que todos os seus membros están en desemprego? Para que nos valen para esas persoas, señor Feijóo, 38.000 familias nas que non entra un céntimo de euro? Para que nos valen para esas 18.000 familias nas que os nenos e nenas teñen problemas de alimentación? Nos, señor Feijóo, en Ourense, decímoslle que vostede é sadomasoquista, que fixo da dor unha forma de goberno. E nós non queremos dor, queremos alegría, queremos servicios públicos de calidade. Non queremos nenos e nenas como as que hoxe tiven que ver no colexio da miña Carmela, na que unha nai me decía: menos mal que empezou o colexio, Yolanda, porque así garanto que a miña filla teña comedor. Non queremos un país no século XXI no que os nenos e nenas pasen fame.
Por eso temos esperanza e por eso o día 25 imos gañar. Pero mirade, a ese presidente sadomasoquista tamén lle dicimos que el representa o mesmo do Partido Popular, que el é Rita Barberá, que el é Guindos, ese home que fai da mentira política a súa forma de goberno, que el é o señor Soria, que el forma parte da financiación irregular do Partido Popular. Non esquezamos que nos papéis de Bárcenas unha cuantía sustanciosa da financiación viña dun país que se chama Galicia. El tamén é financiación ilegal do Partido Popular, claro que sí. Pero mirade, decímoslle que el tamén é o artigo 135, ese que di que hai que pagar a débeda antes que dar de comer aos nenos e nenas. El tamén é o artigo 135. El tamén representa aos do IBEX, aos da planta de gas, aos da ENCE, a eses magnates que no noso país veñen a saquearnos. El tamén é o IBEX 35. El é o que representa perfectamente a lei Mordaza, a eses sindicalistas, como é o caso desta compañeira que nos falou, que están defendendo, e onte os forestais na vosa cidade, que están defendendo con dignidade o noso pobo e que están sendo represaliados. Eles son a lei Mordaza. Eles son tamén os que se posicionan, son os nosos, son as nosas contra os refuxiados, contra esas persoas que pasan non só medo, senón que están sufrindo as guerras deste mundo. Ese tamén é Alberto Núñez Feijóo e o Partido Popular. Os nosos son os dereitos fundamentais e a nosa xente. Dinme que vaya rematando e vou rematar. E mirade, o día 25 temos a oportunidade de gañar este país para a xente do pobo, para esa xente que defende a sanidade pública, para os traballadores do naval, para os nosos labregos e labregas que ven esquilmados os seus dereitos a favor das grandes distribuidoras, eses labregos e labregas que venden o leite ás veces por baixo dos 27 céntimos. Eses son os nosos, os homes e mulleres do mar, pero sobre todo un país sin xente nova non ten futuro. Eses máis de 200.000 persoas que tiveron que irse de Galicia porque aquí, aínda tendo talento, non temos ningún futuro. Por tanto, señor Feijóo, temos alegría, temos razón, temos corazón, temos os mellores candidatos, o mellor candidato, coñezo por a miña profesión moi ben e sei, amigos e amigas, que o día 25 venceremos arriba a votar e a mover a todas as parroquias de Ourense. E se me permitides, doulle a palabra a un dos imprescindibles, un home xeneroso. Está pateando o noso país tamén para presentar unha alternativa de goberno e para decirlle a ese vasalo que se chama Alberto Núñez Feijóo que imos gañar. Deixo vos con Xosé Manuel Beiras. Decía Ledicia, fermoso nome ese, verdad? Moito máis bonito que Leticia, ademais non sona nada de monarcas bubónicos. Pero galego puro, non? Decía que os do PP, os do Partido Podre, os do Partido Patibulario, andan a comprar votos. Teño que corrixila. Non andan a compralos, andan a roubalos. Porque nin siquiera pagan por eles. Hai poucos días que estivo Alberto Núñez de Los Peares en Os Peares, ese lugar maravilloso, non? Encrucillada de ríos e de provincias, onde dis que naceu e onde quixo fuxir porque ten complexo de aldeano cando ser de aldea hoxe é un signo de cultura.
cando as cidades están convertidas en un seo da barbarie como a do PP, pois dixo nada menos que si conseguimos non sei cantos escanos en Ourense, porque sí que é moi importante para eles, pensan que Ourense é terra conquistada, que todos os cidadáns e cidadás ourensáns están convertidos en súditos e a piques de ser ovellas. Había 500.000 ovellas en Ourense no ano 30, desapareceron todas porque foron sustituídas por xente do BP. Bueno, pois... decía, si conseguimos eses escanos, convido a todos a café. É todo o que vai dar. Convidar a café, verdad? Pero mirade, é que iso dos votos fixo-me recordar unha cousa. Os votos, a primeira vez que escoitei falar dos votos era cando estudábamos as ordes monásticas. As de Cluny, os monxes vieitos, non? Que foron os que fixeron a primeira revolución agraria no século XII en Galicia, non? Foi o primeiro renacemento europeo, decía Georges Duby, o gran mediavorista francés, e Galicia foi un foco desa cousa. Nas ordes monásticas había 3 tipos de votos, que eu recordo, a mellor había un. O voto de pobreza, o voto de castidade e o voto de silencio. Bueno, xa vedes o que fan co voto de pobreza. Entra a saco nos cartos de todos nós. Por lo tanto, se non o cumpren, fan exactamente todo o contrario. O voto de castidade con Baltar que vos vou decir, verdad? Montan putiferios onde podan, barras americanas, macarras de vacas americanas, e cando non lles chega, collen as mulleres desvalidas e intentan practicar iso que chama o estupro ou acoso sexual. Eso sí. O que sí ofrecen ou mercan o voto de silencio. Entón cree que toda a xente esteña caladiña. Por qué? Para poderen practicar esa metamorfose do fascismo, que é a reinvención do partido único. Os nazis prohibiron os partidos. Os fascistas italianos tamén. O fascismo franquista prohibiu partidos políticos. Prohibiu a liberdade de medios de comunicación. Só había o partido. Era o Estado totalitario. Bueno, pois estes non fixeron tal cousa, pero en canto tiveron maioría absoluta, convertiron a maioría absoluta nun partido único. Pois Yolanda e máis eu, por exemplo, levamos 4 anos padecendo o partido único no Parlamento de Galicia, que o convirtiron primeiro nunha cámara de gas e despois na Casa dos Mortos de Dostoyevsky, aquela que estaba en Siberia, había neve que era H2O solidificada e Núñez confundiu coa neve, esa nieve que chaman en Gringolandia, que nas Rías Baixas chaman fariña. Bueno, que lle pregunten a Marcial Dorado. Estamos en guerra, decía, dixe un Antón en Vigo, que a patria daqueles roqueiros fabulosos que eran os resentidos e siniestro do tal, eles lanzaran aquel eslogan e aquela frase de estamos en guerra, hai que reflexionar. Levamos 30 anos de guerra, de bombardeos, e senón que son os incendios. Cada verán arden os montes, será que bombardean. Que pasa cos industrias? Van todas, revéntanas polo aire. O sector naval, que pasou? Que pasa con todo o agro? Están unha política de exterminio, é guerra. Levamos en guerra 30 anos. É unha guerra na que o pobo tivo que mobilizarse sistemáticamente, os cidadáns defendendo que debían defender os magnates das finanzas das empresas, o que defendía o Estado. Cando foi o prestige que ocurriu, aquilo que dixen eu no Parlamento de Galicia, esmerrellouse o Estado porque estaba o gilipollas del señor de los hilillos, e como non digo o seu nome, non me poden castigar por insultalo, aparte de que eu nos insultos digo unha cousa, eu dixen unha vez no Parlamento, non é un insulto, é unha definición, decía don Ramón María del Valle Inclán. E foron os cidadáns e as cidadáns os que teñen que estar a defender o que teñen que defender o poder. Un país destruído. E só está a esperanza, como decían as miñas compañeras e compañeros, de que o día 25 vindeiro, que xa faltan 3 días nada máis, En Marea, que é a auténtica alternativa democrática que hoxe se presenta por unha razón moi simple. Decimos que a democracia é o goberno do povo, polo povo e para o povo. Non é o goberno dos partidos. A democracia non existe simplemente porque xe un réxime de partidos que se poden presentar ás eleccións. A democracia é cando se garantice que son os cidadáns os que van exercer a soberanía e controlar o poder. E só xente que se mobilizou en Marea, que se mobilizou ante as mareas municipais, que, por lo tanto, asumiu o protagonismo con tais, estuvesen ou non militando en partidos, só eso é a expresión da democracia. E esa que vai chegar da man de Luis Villares o día 25 e empezar a mudar as cousas e reconstruir un país destruído. Onde estás, Quique? Canto me queda?
Vou rematar. Como podedes comprender? Botade a ollada atrás. Facede unha reflexión. Estamos en guerra. Hai que reflexionar. Ourense foi chamada en tempos nada menos que a Atenas galega. Era o tempo da xeración nós. Era o tempo de Don Ramón por autonomasia. Para a miña xeración, Don Ramón non había que dicir o apelido. Era Don Ramón Otero Pedrallo. Os demais non eran Don Ramón. Don Ramón Otero Pedrallo. Era Vicente Risco. Era Xaquín e Xurxo Lourenzo, os grandes etnógrafos. Era Floro Cuevillas, Florentino López Cuevillas, o autor da Idade do Ferro na Galiza, o mellor historiador da prehistoria galega da primeira mitad do século XX. Era o escultor Failde, era de Arturo Noguerol, paseado e asesinado en Ourense, a quen lle dedicou unha das súas prosas, Otero Pedrallo, no libro dos amigos, editado na clandestinidade, editado no exilio, falando de todos aqueles amigos que foran paseados precisamente baixo o franquismo. Logo decían que Don Ramón era de dereitas, conservador, puñetas. É o Ourense de Eduardo Blanco Amor, o Blanco Amor da Esmorga, que Ángeles puxo maravillosamente en escena, pero tamén de xente ao lonxe, tamén desa maravilla que é la Catedral e el Niño. Era o Eduardo Blanco Amor, o fillo da florista, como decían as amigas da súa nai, que cando chegou da América por primeira vez decían: chegou Eduardito, o fillo da florista, e trae zapatitos de primeira comunión, porque tenía zapatos de blancos e negros. E é o Ourense de Xesús Ferro Couselo. Pero tamén é o Ourense de Salvador Rei, fundador do PSG na clandestinidade e inspirador da Asociación Cultural Ourense. É o Ourense de Manolo Peña Rei, que ainda está aquí, afortunadamente, fundador do Partido Comunista de Galicia. É o Ourense de Pepe Rodríguez Peña, fundador do Partido Nacionalista Galego. Eso sí que era unha alianza de clases. E están aí, uns na memoria e outros vivos, afortunadamente, como Manolo. Pero tamén era o Ourense dos que chamou riscos artistiñas, que artistiñas tiñan pouco, eran grandes artistas, do Virxilio, do Xosé Luis de Dios, dos Quesadas, Xaime e Antonio, de Buciños, de Huete, de Xever Pousa, de Cisclo Manzano, de Luis Borrajo. Como é posible que unha terra como Ourense, unha cidade como Ourense que produciu todo isto, poda estar nas mans de sátrapas absolutamente ignaros, indocumentados, absolutamente analfabetos, unha especie de androides? Eso que hai que acabar dunha vez. E tedero na man o Villa 25. Porque non creo que haxa unha soa muller en Ourense que vaya a votar aquel que practicou o altar fillo con unha muller determinada en sentido de precariedade. Esa vergoña ten que acabar. Dixo Castelao, para que acabe esta vergoña, para que acabe esta vergoña. A batalla que temos non é só política, é unha batalla moral, do triunfo dos que apostamos polo que hai de nobre da condición humana frente a aqueles que apostan polo que hai de ruín en eles e procuran inocular nos demais. E para eso están os meus compañeros e compañeras e as nosas alianzas a nivel de Estado para resolver a nivel de Estado do Poder Central aquilo que Galiza por soa non podría resolver. Nos loitamos, pero compras alianzas. Sempre houve alianzas. Alianzas internacionais. Para empezar, internacionais na Península Ibérica. Para eso temos aquí a unha compostelana, que aunque está en Madrid, defende Galicia tamén en Madrid. Chámase, apelídase Vescansa, de nome Carolina. Non sei se é da Saia e do Lagarto, pero é unha muller enteira e ela vos vai falar a continuación. Boas noites a xente toda. Isto non se lle fai a ninguén. Poñerme a falar despois de Xosé Manuel Beiras. Isto non se lle fai a ninguén. E ás veces penso que é que me tratan como a xente de fora, e por eso me poñen así, como se non soubera como vai o couso. Pero xa é a segunda vez que me fan isto. E a primeira vez non viña preparada, pero esta vez sí. Quero empezar dándolle as gracias a todos vos por estar aquí, por estar a escoitar e por estar a poñer os vosos corpos, as vosas caras
neste espacio que é un espacio de significación. E aínda que non vaiades a apoiar a Marea, só o feito de estar a escoitar aquí hoxe, eu sei que aquí en Ourense pode ter un precio. Así que gracias a todos e a todas por estar aquí a poñer os corpos, a poñer as caras, a poñer as voces, e decir que estamos aquí e que somos máis. Quero dar a xente, as gracias á xente da Marea, á xente de Podemos, á xente das distintas organizacións, á xente dos movimentos sociales e tamén á xente con que comparto esta tarima, os candidatos e tamén quen están no nivel municipal a poñer a cara e a poñer a voz onde é máis difícil poñer a cara e poñer a voz. Porque hai moitos que teñen cara na televisión, eses, aínda que temos tamén problemas, vamos máis defendidos. Pero a xente que está a poñer a cara nos concellos, a xente que lle está a decir a PP na cara, no nivel máis pequeno, o que eles son, esa xente, son valientes, é xente que temos que apoiar, que non lles podemos deixar sós nas institucións. Quero lle dar especialmente as gracias ás mulleres que ten dado o paso, porque ser muller aínda hoxe segue sendo moi difícil. É un feito que temos moitísimos máis problemas e que nos poñen moitas máis zancadillas que os outros. Así que quero darlle as gracias ás compañeiras que encabezan a candidatura aquí en Ourense e que lle van decir no Parlamento de Galicia o PP saínte que marcharon porque non defende os dereitos da xente, porque van en contra dos dereitos das mulleres, porque a súa forma de entender a xestión do público vai en contra da xente, vai en contra das mulleres, e tamén por eso van saír. Moitas gracias, compañeiras. E gracias tamén a Luís, tamén por ser moi valiente, non? Por ser moi valiente de sair do mundo da xudicatura e decir, eu saio dese mundo, que non é un mundo moi progre, non nos vamos agora... Non é que o mundo da xusticia en xeral estea cheo de xente onde Luís seguro que non é onde teña máis respaldos. Eu estou segura de que non tiña moitos compañeros na xudicatura que dicían moi ben, vai para adiante. Non, estou segura de que non foi así. Así que a xente decente, que estando no seu traballo dá un paso e di eu vou lutar para cambiar o mundo, porque nós estamos aquí para cambiar o mundo, o mundo o máis cercano, pero tamén o queda máis lontano. Estamos aquí para cambiar o mundo. Eso non é unha cuestión de ser ilusos, é unha cuestión de sentir orgullo de ter un compromiso para cambiar o mundo. Gracias, Luís, por ter asinado ese compromiso con Galicia e ese compromiso co mundo de cambiar as cousas nun sentido máis xusto. E como hoxe xe sabía que iba a falar despois de Xosé Manuel, pois empecé a pensar un pouco e dixen, bueno, hai máis ou menos 40 anos, un pouquiño máis, moita da xente que está aquí na mesa estábamos a nacer por aquela. Xosé Manuel publicou un dos libros máis importantes na historia contemporánea de Galicia, O atraso económico de Galicia, verdad? É un libro de referencia. É un libro que explica a malversación histórica que transformou o noso país nunha sociedade pobre e periférica. A leitura histórica que fixo Beiras marcou un antes e un despois da historia contemporánea do noso país e marcou un antes e un despois na nosa comprensión de quen somos e por que somos o que somos e en moitos sentidos cando el iba nomeando, explicando, poñéndole nome ás cousas, porque é moi importante poñerlle nome ás cousas, non? Cando as cousas acontecen e non teñen nome, non teñen sentido, non teñen posibilidade de ser transformadas. O primeiro exercicio de cambio por un mundo mellor é nomear as cousas, poñerlles nome e, por tanto, decir o que son e a dirección que teñen que ser transformadas. Ese libro construiu Galicia tamén. Construiu Galicia dunha forma moi importante. E dende o punto de vista económico, aínda que mandaron unhas cousas, outras non tanto, non? Galicia ten cambiado en algúns aspectos, non? Aínda que non superou esa posición periférica, non? Ou semiperiférica. Pero no político sí cambiou. Eso sí cambiou.
Eso sí cambiou. No político mudaron moitas cousas dende que Xosé Manuel escribira ese libro. E o mellor de todo é que dentro de 3 días poden mudar moitísimas máis. E por iso eu veño aquí e voulle facer unha proposta a Xosé Manuel. Que é que o luns, Xosé Manuel teña en mente un novo título dun novo libro que se titule O avance político de Galicia. O avance político de Galicia. E o avance político de Galicia no proceso de cambio histórico do sur de Europa, porque así como Galicia pasou a desempeñar un lugar periférico ou semiperiférico na economía mundo, agora mesmo Galicia está no centro do proceso de transformación política do sur da Europa. E desto temos que ter moita conciencia, que o que está a pasar aquí, o que vai pasar dentro de 3 días, non é algo que somente se afecte a Galicia ou que afecte a España, é algo que afecta aos procesos de cambio histórico no sur da Europa e, por tanto, o proceso de cambio no mundo, no noso mundo. Temos unha enorme responsabilidade. E o avance político de Galicia, é unha suxerencia do título, pero iso ten un fundamento na coraxe da xente, na valentía da xente, no atrevemento de mirar a realidade social de outra maneira. E aí eu penso que iso ten moito que ver, o que ten pasado aquí, o feito polo cual Galicia pasa dun lugar de periferia ou semiperiferia na economía mundo a ter un lugar central no proceso de cambio político, iso ten que ver con algo que nos anos 60 xa nomearon como a estrutura das revolucións científicas, non? Puxeron, a xente que traballaba en epistemoloxía, non? E como traballaba a ciencia. Houve un libro que tivo moita importancia daquela, que explicaba como funcionan as revolucións científicas, e falaba dos cambios de paradigma. Como para que se poda producir unha revolución científica ten que haber un cambio de paradigma por sustitución de outro paradigma. Eso é o que ten comenzado a pasar en Galicia hai 5 anos. Aquí, en Galicia, e por eso estamos agora no centro, no corazón do proceso do cambio político no sur de Europa. Comenzou un cambio de paradigma, e eso fíxose porque houve unha valentía, un coraxe interpretativo de coller as vellas categorías, leválas ata o final, ver as súas anomalías, as súas contradicións e dicir, este paradigma non vale máis. E aí Xosé Manuel Beiras foi pionero, abriu camiño e fixe unha impugnación das vellas categorías para dicir, por este camiño non se pode seguir, as contradicións, as anomalías non dan máis de sí, necesitamos outro paradigma. E ele impugnou un paradigma que era dominante, que era hexemónico, que estaba normalizado e que non daba máis de sí na súa contradición. Vos, en AGE, vos fixestes unha impugnación dun paradigma que confrontaba dunha maneira, dunha representación irreconciliable a posibilidade da cooperación entre os povos. E esa impugnación é unha impugnación histórica que sitúa a Galicia no corazón do proceso do cambio político no sur de Europa. E agora vamos facer unha nova construción dun novo paradigma. E neso tamén aquí en Galicia, hai unha construción central. E cal é o novo paradigma que estamos a construir aquí, que se está a construir aquí, e que impugna? Despois de superar a confrontación entre os povos e de invalidar a idea de que non é posible a solidaridade ou o encontro entre os povos, como se fixo aquí, hai outro paradigma que se está a impugnar, que é o paradigma que decía, non, aquí hai unha confrontación entre o neoliberalismo e máis a socialdemocracia. Eso xa non o cree ninguén. Porque aquí o novo paradigma o que confronta é a corrupción coa democracia. E ese é o paradigma que vai dominar, que está seguindo, que está marcando o rumbo da construción da nova política, non só en Galicia, tamén en España, tamén
nos povos do sur de Europa. O novo paradigma nos di que cando hai corrupción non pode haber crecemento económico. Cando hai corrupción non é posible sair da crisis. E non digo crise, digo crisis. Non é posible. E por que non é posible? Bueno, hoxe falábamos aí con Luís, tiñamos un encontro pola mañá en Compostela, e decíamos que a Comisión Nacional do Mercado da Competencia, que non son de Podemos, nin de Marea, nin son hippies, nin nada deso. Esa xente, fixo un informe ano pasado e dixo que a corrupción política en España, eles calculan que está a costar uns 40.000 millóns de euros, que son, para facernos unha idea, son todos os recortes da sanidade, todos os recortes da educación e todo o que sería necesario para poñer en marcha unha renta mínima garantida para que non houbera ninguén neste país que estivera por debaixo do umbral da pobreza. Eso é o que custa a corrupción. Por tanto, se alguén pensa que deixando os corruptos nas institucións é posible superar a crise económica, é que non entende que a verdadeira confrontación do paradigma entre corrupción e democracia. O novo paradigma confronta a corrupción coa transición enerxética. Non vai haber transición enerxética se os corruptos siguen amañando todo para garantir os intereses das grandes empresas hidroeléctricas. Non vai haber transición enerxética. A confrontación non é da socialdemocracia co neoliberalismo, é da corrupción coa transición enerxética. A confrontación é da corrupción contra os dereitos sociais. Non vai haber transformación neste país nin recuperación de dereitos, non vai haber lei de dependencia, non vai haber axudas para que a xente teña capacidade para cuidar aos fillos e aos maiores se hai corrupción, porque coa corrupción o roubo dos recursos non vai permitir que se exerzan os dereitos sociais. A verdadeira confrontación entre corrupción e escola de calidade. Cando vemos o que fan cos interinos, as ratios de nenos por aula, o que fan cos meniños que teñen necesidades especiais que non teñen recursos de profesorado nas escolas para lles atender, non é posible manter os corruptos nas institucións e garantir os dereitos da educación de calidade. E non é posible tampouco garantir unha sanidade, un dereito á saúde, con os corruptos nas institucións que privatizan a sanidade, que abren hospitais que saben que teñen uns sobrecustos 4 veces maiores do que é a adxudicación dos dereitos do que teria que ser o coste. Non hai posibilidade de dereito á saúde cunha xente que administra os medicamentos antepoñendo os pagos da débeda, como decía Yolanda, responsables políticos que están sendo escausados pola Fiscalía porque decidiron que non lle daban os medicamentos aos enfermos por cadrar unhas contas para facer propaganda política. Eso non é compatible coa democracia. O que estamos construindo é un novo paradigma que di que a confrontación non é entre a esquerda e a dereita. A confrontación entre democracia e corrupción. E se hai corrupción non vai haber democracia. Moita xente con pesimismo ou con cinismo. Eu son unha optimista crónica, non teño remedio. Sempre penso que as cousas... Hai moita xente que con pesimismo, uns os mellores, outros con cinismo, din que o máis que se pode facer nas eleccións é sacar a uns para poñer a outros. É que se nós non temos roubado todavía é porque non temos estado no goberno, non? Eu digo vos que nos, Luís e toda a xente da Marea que vai liderar o cambio político aquí, non só vai cambiar o goberno do país, vai a cambiar o funcionamento das institucións, porque se non cambia o funcionamento das institucións por dentro non vai cambiar o sistema. Non é somente cambiar o goberno, é cambiar o sistema, cambiar as institucións, o funcionamento das administracións, sacar os corruptos para ter democracia no país, sacar os corruptos para garantir o crecemento económico, para garantir dereitos sociais, para garantir dereito a vivir aquí e non ter que emigrar, dereito á saúde, dereito a participar, sacar
a corrupción, para recuperar as institucións para a xente. E xa vou rematando, e xa vexo aquí o fin do tempo e todo, xa vai a musiquiña. Hai moita xente que di que claro, que son moi importantes as tertulias da televisión e que a xente que vamos ás tertulias da televisión, que mira ti, que eso ten moita... Bueno, eu non penso nada deso, non? Eu penso que as tertulias da televisión sirven agora mesmo xa para cabrear a todo o mundo, non? Xa todo o mundo para ver aínda e decir, bueno, isto xa non se pode máis, non? E ves a Maruenda e tal, e dis, bueno, isto xa... E va a salir e dis, bueno, isto non... Pero é que esas non son as tertulias importantes, aínda que a xente que sai aí vai se facendo moi famosa. As tertulias importantes están nas cociñas das casas. As tertulias importantes están nos bares. As tertulias importantes están nos traballos. As tertulias importantes están nos parques, nos columpios. As tertulias, esas tertulias tenen que encherse de aquí ao domingo de argumentos para o cambio e para a recuperación do país. Se non enchemos as tertulias de argumentos, non vamos ser capaces de encher as urnas de votos para o cambio. Pero como temos tantos argumentos, eu estou segura de que o domingo vamos ter as urnas cheas de papeletas para o cambio. Así que hai marea, vamos para diante, vamos a votalos, vamos a impoñer a democracia frente aos corruptos. E deixo-vos con Luís, un candidato a quen é un placer presentar o próximo presidente da Xunta de Galicia, Luís Villares. Boas noites, amigas, boas noites, amigos, boas noites, Ourense. Se me quedo sin voz, vos seredes a miña voz e a voz de toda a marea, así que non hai problema. Contaban hoxe na tele que estaban de esmorga por Aurea, Feijóo, Baltar e 8 cargos máis do Partido Popular, tal vez na Casa da Monfortina, e apareceu a Xunta Electoral a abrirlles expedientes por actos prohibidos en campaña. E así todo o día, non aprenden. Non aprenden, pobre Feijóo, Cibrán o castizo. Saliu da Casa da Raxada. Non sei se é da Raxada, de Raxoi ou de Rajoy, porque van da mao por todo o país estes días, e polo tanto creo que o personaxe que mellor lle cae. El era bon tipo. El iba a facer ben o seu traballo, pero xuntouse cas malas amistades, cas amistades peligrosas. Que o levaron polo camiño da perdición, al vicio e a la nieve. É a literatura pura e dura, do fatalismo, o que están conducidos algúns como non cambien. Era o sino que era imposible de remediar. E mira que yo la avisa a xente, mira que yo la avisan os sinais todos, e non hai maneira. Comezaron fai moito tempo realmente os avisos. Algún hai moito tempo, e chegaron os avisos, despois os propios amigos lle mandaron os avisos dos amigos, dos antigos amigos, a ver se se arrepentía, e non había maneira. Non houve maneira de sacarlle ningún sinal de arrepentimento hasta esta mañán. Esta mañán nos despertamos co sobresalto na cadena SER de que Feijóo se arrepentía de sus amistades peligrosas. Dixo, foi un error, non volverá a suceder. Excusas borbónicas. Gracias, Feijóo, por arrepentirte. Estaría ben que agora pediras perdón. Que pediras perdón ás vítimas do narcotráfico.
que pedías perdón a toda a xente que sufría mentres tú andabas cos amigos dos que causaban o sufrimento e o sabías porque todo o país o sabía, ou só tú eras o único que non o sabías. Como vamos a confiar, como vai confiar o pobo de Galicia nunha persoa que minte por sistema, que decía que só sabía que había neve, non sabían de onde viñan os yates, de onde viñan as viaxes, non sabían nada. Feijóo non sabía nada de Dorado, como tampouco sabe nada de Baltar. Xa non me recrearei en Baltar porque xa levamos bo recreo esta tarde, pero en todo caso, ese perdón pedido esta mañán por feitos de xa hai tempo debían de ser extensivos. Debe pedir perdón por Bárcenas, por Camps, por Barberá, por Baltar. Hai que pedir por todos, porque como dixo, somos tan galegos como españoles, pois todos os españoles dos que tú formas parte como cúpula dirixente do Partido Popular pide perdón por todos eles. Pide perdón por todos eles. En vez de laiarte, como se laiaba hai 2 días en el país, laiábase por perder 3 millóns de votos el Partido Popular por corrupción. Él hallábase por perder 3 millóns de votos. ¿Dónde van los 3 millones de votos que perdimos por la corrupción? Están en Marea. ¿Dónde van a estar? En Marea. Na alternativa da honestidade, na alternativa da dignidade, na alternativa da decencia, e sí, na alternativa da competencia, porque somos rebeldes competentes. E por eso nós non nos preguntamos onde van eses votos. Preguntámonos onde van eses millóns de euros. 87.000 millóns de euros según os mesmos datos oficiais citados antes por Carolina. 87.000 millóns de euros perdidos por corrupción, 2.200 millóns de euros en Galicia. Onde van eses millóns? Eso é o que nos preguntamos. Foron máis que os recortes que fixeron durante estes anos. Imaginade canto sufrimento aforrado se non houbese corrupción causada por eles durante estes anos. Nos preguntámonos onde vai ese diñeiro. Queremos que volva ese diñeiro ás arcas públicas para facer políticas sociais. Queremos ese diñeiro para acabar cos desafiuzamentos, para acabar ca xente sin vivenda, para a xente sin alimento, para a xente sin dereitos. Eso que nos queremos. E hoxe veo Rajoy a sentar cátedra outra vez. Rajoy, ese señor que terá que declarar, creo que a semana que ven ou dentro de 15 días, na Audiencia Nacional polo caso Gürtel. Veu a dar leccións a Galicia. Bien. Veu a enseñarnos que Feijóo era o candidato da moderación. Eu creo que era un lapso como este do alcalde que decían los vecinos que era o alcalde que escogía a los vecinos. Porque realmente o que quería decir era que Feijóo era o candidato da imputación. Non hai ningún problema. Estamos dispostas e dispostos a lidiar contra o candidato da corrupción e contra o candidato da imputación. Así se ve claramente que hai 2 alternativas neste país. Alternativa da corrupción, alternativa do sufrimento, alternativa dos recortes e alternativa da dignidade, alternativa da honestidade, da decencia, da competencia, que é en Marea. Con alcaldes como David que demostrou en Manzaneda, como el mismo explicou, que é posible facer as cousas ben, que aínda con pouco se pode facer moito, evidentemente empezando por non roubar, porque cando non roubas hai máis, claro que hai moito máis. Como na esmorga, a imputación é o camiño que leva ao fatalismo. Vante avisando desde que sales da casa da rachada, non o fagas, vai por ali, faite bon, Feijóo, faite bon. É o camiño da imputación, deixa esa xente, deixa de facer esas cousas, deixa eses amigos. O camiño da imputación leva a condena e leva a prisión. Ese é o camiño da imputación. Como a perdición e a fatalidade levaron aos que non escoitaron ese sino que estaba premarcado, a Cibrán o Castizo, a Xan o Bocas e o Aladio Milhomes. Cada un de vos que escolla no imaginario propio e no imaginario colectivo cal será Baltar, cal será Feijóo e cal será Rajoy. Quixen ver, someter ese proceso judicial como proceso premonitorio, ese proceso paralelo que é esta campaña electoral sobre ese viaxe do fatalismo que é a esmorga ante a advertencia de que o mundo vai acabar mal se sigues por ese camiño. O proceso judicial é un aviso premonitorio, esa noite e ese lume da esmorga
aventizan tamén na imputación como vai acabar o Partido Popular na súa totalidade, tamén o seu propio candidato. Pero Feijóo tiña oportunidades, aínda ten oportunidades de apartarse de camiño, ten oportunidade de rectificar. Estamos no día 13º de campaña, e como estou repetindo todos os días, hoxe tamén toca. Levamos 13 días de campaña e Feijóo aínda non cesou a Baltar dos cargos como membro do Partido Popular. A que esperas? Apártate da fatalidade. Apártate da fatalidade. Vai caer Baltar, vas caer tú, vai caer Rajoy. Non vai a quedar ninguén en pé, porque non poden vencer sempre os malos. Non poden, non é xusto, e por iso non vai pasar, porque non é xusto que venzan sempre os malos. Pide perdón e arrepíntete, cambia de vida. Sepárate desa xente. Ou acabarás ca fatalidade, imputado e condenado. Rajoy, Feijóo non é o candidato da moderación, é o candidato da imputación. Eu intentei facer un paralelismo entre os casos de corrupción en Galicia e as paradas que facían os protagonistas da Esmorga. E propúxeme un reto, a ver, propóñemos a adivinanza. Que había máis, paradas na Esmorga antes do desenlace final ou casos de corrupción antes do desenlace final? A taberna da tía Esquilada, caso Baltar. Caso Baltar Pai, Baltar Fillo, Baltar Espírito Santo. Aquí non teño que recrearme porque é prevaricación, soborno, tráfico de influencias e denuncia de traballo por acoso sexual. Hotel San Francisco, habitación 505. Estado xudicial imputado. Ponte da Urbe, caso campeón con dous pés de Partido Popular. De Partido Popular, esas siglas que quixeron esconder durante toda a campaña electoral para que non se soubese que eran eles, pero se os recoñecemos a distancia. Non vos escondades que vos coñecemos. Fraude de subvencións e tráfico de influencias. Estado procesal, imputados. Joaquín Varela de Limia, director do IGAPE, imputado. Carlos Silva, subdirector do IGAPE, imputado. E Pablo Cobián, imputado. Casa do Saldrada. Caso Conde Roa, fraude a facenda pública. Bueno, neste caso o conto acabou mal, condenado. Arrabaldes de Posío, caso Gürtel, blanqueo de capitais, fraude fiscal, soborno e tráfico de influencias. Restringiremos galegos. Pablo Crespo Sabarís, secretario de Organización do Partido Popular en Galicia, Estado Xudicial, imputado. Porta da Aira, caso Orquestra, tráfico de influencias, prevaricación, soborno, malversación de caudas públicos e falsedade documental. Alcaldes do Partido Popular. José Manuel Santos, prevaricación, tráfico de influencias e falsedade documental. Estado procesal. Bien. José Manuel Traba, operación Orquestra, Fisterra, Estado Xudicial. Barrio de San Cosme, Ferrería. Ali os protagonistas iban as prostitutas. Aquí cadraba mellor o Hotel San Francisco, pero non era o caso. Non era o caso. Non era o caso, porque cando se abusa, sempre que se abusa, sempre que se trata co corpo das mulleres, nunca é consentido, porque ninguén vende o seu corpo por gusto, ninguén, e cada vez que tocan a unha nos tocan a todas, e cada vez que abusan de unha, abusan de todas. Por iso non pode ser que sigan máis aí, non pode ser. E non vai ser, o próximo domingo non vai ser. Vai haber un cambio de ruta, vai haber un cambio de política, porque a dignidade e a ética entrarán nas institucións do Parlamento de Galicia e na Xunta de Galicia. Non pode ser que sigan así. Non o merecen, non é xusto, non nos merecemos este país. Este país non se merece estos gobernantes, merecémonos algo mellor. Caso Patos, prevaricación, soborno, tráfico de influencias e falsedade documental. Non importa non ter voz, sodes vos a voz do povo. José Álvarez Valverde, do Partido Popular, prevaricación, soborno e tráfico de influencias. Estado procesal. Casa da Monfortina, caso Pokémon. Delitos, tráfico de influencias, revelación de segredos, soborno, uso de información privilexiada, prevaricación, falsidade documental, blanqueo de capitais,
Adolfo Gacio, Partido Popular de Galicia, Estado procesal. Adrián Varela, tráfico de influencias, soborno, falsedade documental, Estado procesal. Ángel Currás, tráfico de influencias, caso Pokémon, Estado procesal. Albino Fernández, Estado procesal. Julio Flores, Estado procesal. Casa de Nonó. Caso Z. Delitos, blanqueo, tráfico de influencias, falsedad, fraude de subvencións e malversación de caudais públicos. Pachi Lucas. O amigo de Feijóo, así que vos touros. Estado procesal. Que devolvan os cartos. O candidato da moderación non era o candidato da imputación. Mirad, vamos a acelerar a esmorga que se non se acaba o mitin. Ruta dos Fornos, Algímiro Marmontes. Churrería, José Ramón Barral. Caso Tecelán, Alfonso Puente. Fonte do Rei, Jesús Vázquez. Praza Mayor, José Toja. Ponte Mayor, Alejandro Garrido. Taberna, Sacristía, José Luis Mosquera. Non, condenado xa. Casa de Socorro, José Manuel Santos. Condenado, José Luis Mosquera, Estado procesal. Exacto, o Partido Popular, o Partido dos Condenados. O Partido dos Condenados. Efectivamente. Esta é, bueno, ainda hai máis, pero non podo seguir porque me quedo sin voz. E non se merecen máis a nosa voz. Non se merece máis. Outro día apelaban o 70% daqueles que se sentían tan galegos como españois para pedirlles o voto. Nós, desde Marea, apelamos ao 100% de cidadáns que rexeitan a corrupción para pedir o voto. Porque hai máis xente en contra da corrupción que a favor, en contra dos abusos que a favor, en contra dos recortes que a favor, en contra da maldade que a favor. Mirade, esta mañán estaba repartindo propaganda e me deron propaganda electoral. Sí, deron propaganda electoral. Deron o programa con suplemento. Aquí teis o programa e aquí teis o suplemento. O Código Penal. Este é o programa do Partido Popular, o Código Penal. Queredes o programa do Partido Popular? Ese é o programa oculto do Partido Popular. Non abonda con indignarse. Sabemos que estades indignadas, sabemos que estades indignados. Pero é necesario, como dixera Stefan Hessel, é necesario como pintar en máis de 60 anos Díaz Pardo no seu cadro de xente alporizada. É necesario pasar de indignarse a comprometerse. E o compromiso voso e noso é o proxecto político de Marea. É o proxecto político pola dignidade, pola honestidade, pola decencia na política, pola competencia. É o noso compromiso, o compromiso colectivo por un país xusto. Porque un país xusto cree na igualdade. Un país xusto cree na igualdade. A igualdade entre mulleres e homes, sin discriminación e sin cousificación. E a día de hoxe, as mulleres teñen un 20% menos de salario que os homes por facer o mesmo traballo no noso país, a pesar de que ao candidato popular non lle importe. Porque un país xusto loita pola súa vivenda e siga habendo 39 desafizamentos ao mes no noso país sen que a Feijóo lle importe. Por iso, a nosa primeira medida que adoptaremos como goberno galego, como goberno da dignidade, será un decreto de garantías sociais mínimas. Un decreto de garantías sociais mínimas onde garanticemos a todo o mundo o dereito a unha vivenda para vivir con dignidade, onde garanticemos a todo o mundo, tal vez,
porque ainda quedan moitas leis inxustas. Non podemos garantizar que os saquen das súas vivendas e se queden con eles aos bancos. Aínda non, pero faremos. Pero, mentras tanto, garantiremos un teito a todo o mundo para que ninguén quede desafiuzado de fora de casa. Nese decreto de garantías sociais mínimas, garantiremos que todo o mundo teña pan na mesa. Porque a día de hoxe hai 600.000 persoas en risco de exclusión social en Galicia según datos oficiais e 30.000 ao borde da pobreza material severa, e iso non é xusto. Por iso, tamén a terceira medida deste decreto será garantizar tamén a enerxía eléctrica para acabar ca pobreza enerxética, porque ven o inverno e sabemos que hai xente que pasa frío porque as empresas eléctricas multinacionais lles cortan a electricidade que eles non poden pagar. Non é que non queiran, é que non poden, porque non hai por unha crise que non pagamos, que pagamos nós e non ocasionamos nós. Queremos un país xusto, porque un país xusto está orgulloso da nosa lingua, e o primeiro que fixo Feijóo cando chegou ao goberno foi prohibir explicar as matemáticas en galego, e iso non pode ser, porque non é xusto. Por iso imos levantar a prohibición e mostrar a liberdade ás aulas. Porque un país xusto non deixa morrer os seus enfermos para cadrar as contas públicas. Porque un país xusto non presume de facer recortes para quedar a ben ca troika, porque un país xusto non malvende a sanidade pública. Por iso recuperaremos para o público ao sistema sanitario, como fixo Davide de Manzaneda no seu concello, xestionando, dando exemplo cunha residencia de terceira idade xestionada directamente polo concello, que é unha das mellores xestionadas deste país. Sabemos que o podemos facer ben. O mantra, ese mantra da dereita de que o Estado é o peor xestor, e por iso hai que privatizar. Falade claro, a Xunta é a peor xestora, Feijóo é o peor xestor, por iso hai que privatizar. Pero ni siquiera esa é a verdade. A verdade é que se privatiza para dar as ganancias ás empresas dos amigos, o 35% de beneficio empresarial, porque o servicio hai que seguirlo prestando, e salen cartos das arcas públicas para as empresas que prestan os servicios privatizados, quedándose co 35%. Se rescatamos para o público, ese 35% poderá servir para financiar servicios públicos. E ademais, dado que o 90% dos casos de corrupción son por servicios públicos privatizados, acabaremos tamén co colapso xudicial. É perfecto, cadramos as contas de arriba abaixo. Porque un país xusto, amigas, amigos, un país xusto non denigra os seus maiores. E en Lugo está sentado no banco dos acusados, neste momento tamén Estado Judicial xa non é imputado, sería técnicamente acusado. José Luis Saavedra está, el alto cargo do Partido Popular en Lugo, e que foi pillado infragante, e podelo ver nos vídeos de YouTube que están colgados por doquier en internet, carrexando os vellos e as vellas con Alzheimer, para intentar gañar as eleccións de 2012. Sigue no Partido Popular. A cosificación dos vellos, a cosificación das mulleres, nos tratan como simple mercancía para os seus intereses, para os intereses das minorías, para os intereses dos que están detrás e non dan a cara, única e exclusivamente para gobernar para eles. Un país xusto non se goberna como un establo, un país xusto non se goberna como unha mala empresa que bote fora os traballadores ou que bote, como fixo o goberno do Partido Popular, a súa mocidade de emigración, e desto en Ourense sabedes máis que ninguén. Un país xusto é unha gran familia que non deixa ninguén atrás, porque nas vosas casas, no voso proxecto de convivencia familiar, nos vosos amigas e amigos, nos equipos de fútbol, nas asociacións, cando alguén lle vai mal, preocupámonos por esa persoa, preocupámonos por eles, por elas, para que a ninguén lle falte nada. Nunha casa, cando non hai, arrechegámonos para que non teñemos frío, repartimos para que ninguén pase fame. Ese é o goberno que quere Galicia, ese é o goberno que en Marea vai dispersar. Un goberno que goberne para todos, que reparta con quen máis o necesita. Esa é a xustiza social, a xustiza redistributiva. Porque non nos resignamos a que siga pasando isto. Un país xusto rebelase contra a corrupción,
Por iso aprobaremos unha lei galega de lobbies e abriremos as portas e as xanelas para que haxa total transparencia na xestión das portas públicas. Porque un país xusto ten libros de texto gratuitos, se recupera para o público a unha educación en igualdade. Por iso acabaremos cos concertos educativos que segregan por sexo, recuperaremos a gratuidade dos libros de texto e modificaremos o decreto de comedores para que cumplan a función social e de conciliación da vida laboral e familiar. Un país xusto coida dos bosques e non os queima. Un país xusto inviste en I+D+I para acadar maior posibilidade de emprego e sinerxia entre a universidade e a industria. Un país xusto loita polo seu rural, o seu leite e a súa pesca. Un país xusto aposta pola súa industria, pola súa cultura. É solidario, cree na igualdade e cree na diversidade. Cree na xustiza social, cree na igualdade de oportunidades. Sería injusto deixarvos como imaxe hoxe a deplorable e a lamentable propaganda do Partido Popular e as súas insidias, as súas mentiras e o seu sufrimento. Por eso, queremos hoxe en Marea deixarvos outra imaxe diferente. Eles abaixo, a indignidade abaixo e a dignidade arriba. Amigas, amigos, comprometémonos decididamente ca dignidade do noso país. Por iso, cando despois do 25 asinemos a nosa acta de diputadas e diputados, eles faranos sobre o Código Penal e non sobre a dignidade do noso país, recordando a dignidade exercida polo profesor Beiras no Parlamento Democrático de Galicia nos anos 80. Nós en 2016 recuperaremos o sempre en Galiza a dignidade nacional, os dereitos sociais, os dereitos para todas, para todos, para a xente do común, porque sí que podemos facelo, porque temos que seguir adiante. Non vos rindades polo pan, polo traballo, polo teito, pola dignidade. Hai Marea! de potencialidades e de vida. Os bombeiros son as traballadoras da limpeza dos colexios que estiveron 5
principal de toda Galicia, a nosa provincia. Moitas grazas. Que nos deixemos de estar castigadas a ser as mala música na alma, moi mala. E aí onde temos que un xuiz con mayúsculas, unha ese é o paradigma que vai dominar, que está seguindo, que está marcando o rumbo da que nos vamos a impoñer a democracia frente aos corruptos. Xuntouse cas malas amistades, cas amistades peligrosas. Todo o país o sabía, ou só tú eres o único que non o sabías. La alternativa da decencia e sí, na alternativa da competencia, porque saber que xente sin vivenda, para xente sin alimento, para xente sin dereitos. Ainda nos deixou abaltar dos cargos como membro do Partido Popular. A que esperas? Pide perdón e arrepíntete, cambia de gusto. Ninguén cambio de ruta, vai haber un cambio de política, porque digo, non nos merecemos este país. Este país non se los condenados. O partido dos condenados, en contra dos recortes que a favor, en contra da maldade que a favor. Este é o programa do noso país, sin que a Feijóo lle importe. Por iso, o mantra están detrás e non dan a cara, única e exclusivamente que reparta con quen máis o necesita. Esa é a xustiza social, a xustiza redistributiva. Segregan por sexo, recuperaremos a gratuidade dos libros de texto e modificaremos o decreto de